Cando a técnica o permita. Sí? Bueno, pois moi bo día e gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, bueno, como aquí vamos a fechar esta semana de traballo parlamentario, semana na que celebramos un pleno no que creo que quedaron evidenciadas as posicións políticas tanto do grupo maioritario que apoia o goberno galego como da propia oposición. Dende o Grupo Popular amosamos unha vez máis que a nosa prioridade, que o que nos preocupa é o benestar e a prosperidade dos galegos. E por iso impulsamos a mellora do servicio ferroviario, o presente e futuro da viticultura na Ribeira Sacra, o impulso dun turismo ordeado, a loita contra a violencia de xénero ou axudas para a contratación de socorristas ou a incorporación e remuda de mozos na actividade agrogandeira. E, como non, pois a defensa da democracia e dos valores humanos en todo o mundo, neste caso centrándonos na complexa situación que está a atravesar Venezuela. Pero, lamentablemente, en fronte nos atopamos a unha oposición que continúa coa súa visión deprimente e oscura de Galicia, incapaz de recoñecer o traballo desenvolvido calquera avance deste goberno. Traballo desenvolvido este verán, por certo, polos profesionais da sanidade pública para facilitar a todos os galegos e aos milleiros e milleiros de persoas que nos visitaron unha atención sanitaria exemplar. O traballo desenvolvido por toda a comunidade educativa galega, dando comezo a un novo curso, tanto no ámbito universitario como no de educación infantil e primaria, dun xeito tamén exemplar, onde primou a normalidade por enriba dos intentos mínimos, por outra parte, de torpedear a volta ás aulas dos estudantes. Unha posición sen ideas e incompetente para presentar un proxecto alternativo ao que está a desenvolver en Galicia o goberno de Alfonso Rueda. E a que o único que se lle ocurre para gañar un titular e crear unha comisión de investigación coa que tentar tapar os numerosos casos de corrupción que salpican directamente a Pedro Sánchez, a seu entorno e a varios membros do seu goberno. Pero que esta comisión de investigación xa comeza totalmente devalada, porque neste pleno xa quedaron claras algunhas cuestións importantes. Primeiro, que é totalmente falso que o Consello de Contas fale no seu informe dun sobrecusto na construcción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro. E máis, como ben dixo o presidente Rueda, o que realmente recolle ese informe é xusto o contrario. As únicas referencias á palabra sobrecusto que aparecen son para evidenciar que non se produciu ou para indicar que entraba dentro do risco da empresa adxudicataria, polo tanto, a Administración Autonómica nunca abonou ningún sobrecusto. Ao tempo, recoñece que o método utilizado para a construción do Álvaro Cunqueiro permitiu levar adiante este novo hospital nun prazo de tempo moito máis curto que o que suporía asumir a obra con cargos orzamentos da Xunta nun momento, compre non esquecelo, de fonda crise económica. A isto hai que engadir que o informe que demos a coñecer que encargou o goberno bipartito de socialistas e nacionalistas, elaborado por unha coñecida consultora española e que, por certo, tamén deixaron sen pagar, e no que se aboga pola construción dun hospital en Vigo recorrendo a capital privado a pesares da época de bonanza que sí se vivía naquel momento. Pero que no pleno tamén quedou claro que non existe trato de favor algún a empresa Eulen por parte dos gobernos do Partido Popular de Galicia. E máis, os datos oficiais recollidos no rexistro e posteriormente na plataforma de contratos da Xunta, que, por certo, son públicos e accesibles a todo aquel que lles interese, acreditan que o goberno galego que máis cartos lle ten dado a Eulen foi precisamente o goberno bipartito de socialistas e nacionalistas, e que foi o primeiro goberno de Alberto Núñez Feijóo o que reduciu en máis dun 65% o importe dos contratos adxudicados a esta empresa. Como digo, son datos públicos que están recollidos no rexistro de contratos da Xunta e na plataforma de contratos da Xunta, e que os grupos da oposición poderían coñecer se estivesen interesados nilo, pero non lles interesa a verdade. E isto todo que lles conto a maiores de que xa compareceu aquí
en sede parlamentaria o propio director xeral de Avaliación e Reforma Administrativa para dar información completa neste Parlamento dos importes desa contratación que, por certo, facilitou desglosado por anos, dende o ano 2005 hasta que se tiña coñecemento en aquela comparecencia. E, por último, decir que dos contratos realizados pola Xunta durante a pandemia, pois xa se fixo unha doble fiscalización sen que, por certo, se producira por parte de ningún organismo ningunha tacha de legalidade. Por lo tanto, desde o Grupo Popular estamos convencidos de que esta comisión de investigación servirá para poñer de manifesto unha vez máis a demagoxia e a mentira constante que domina o discurso de nacionalistas e socialistas, máis preocupados, parece ser, por servir de vasallos a Pedro Sánchez e por tapar a toda costa as vergoñas e as corruptolas do presidente Sánchez e do seu goberno. Moito máis preocupados por isto que por velar polos intereses dos galegos e de recoñecer calquera acerto do goberno do Partido Popular de Galicia para dotar a nosa comunidade dunha sanidade punteira a nivel estatal e europeo, do que o seu mellor exemplo probablemente sexa o Hospital Público Álvaro Cunqueiro. Nós, pola nosa parte, dende o Grupo Popular, imos seguir traballando no que creemos que realmente preocupa aos galegos e no que consideramos que máis podemos axudar para mellorar a súa situación económica e social. Por este motivo, temos solicitado ao presidente do Parlamento de Galicia a convocatoria, tamén no menor plazo de tempo posible, da sesión constitutiva da Comisión de Estudo sobre a reforma do financiamento, co obxectivo de elaborar o ditame definitivo logo das comparecencias e a documentación aportada durante a pasada legislatura e incorporar, se procede, tamén novos informes actualizados ou máis recentes. Vivimos un momento preocupante respecto do financiamento das comunidades autónomas, no que nos atopamos ante un goberno de España moi debilitado e a merced do independentismo catalán, que consigue inaceptables compensacións polo seu apoio para manter o señor Sánchez na Moncloa e nomear ao señor Illa como presidente da Generalitat. Primeiro foi a condenación da débeda a Cataluña e agora o cupo catalán, co que iso supón de merma no financiamento para as demais comunidades autónomas. Diante desta situación, o Parlamento de Galicia non debe nin pode quedarse quieto ou calado. Por certo, como pretenden tanto BNG, empeñado en non molestar aos seus aliados independentistas, como socialistas galegos, para non estorbar nin entorpecer a continuidade do señor Sánchez en Moncloa. Urxe elaborar un documento no que se recollan as conclusións desta comisión de estudo, nas que quedou claro por parte dos expertos o rexeitamento ao cupo, a extensión do cupo como modelo para todas as comunidades autónomas ou a cesión significativa de máis porcentaxe do imposto sobre a renta, medidas que porían en risco a capacidade de redistribución do Estado e serían especialmente prexudiciais para Galicia, polas nosas maiores necesidades de gasto, dada a dispersión e o envellecemento característico da nosa poboación. Un documento que, ademais, sirva de apoio ao Goberno galego nas súas demandas, nas necesarias negociacións multilaterais que se deberán realizar para elaborar e acordar o novo financiamento autonómico, ben a través da convocatoria dunha conferencia de presidentes ou a través da convocatoria do Consello de Política Fiscal e Financeira coa presencia de todas as representacións do conxunto das comunidades autónomas, de todos. Xa para rematar e poñerme a vosa disposición para que fegades aquelas preguntas que consideredes oportunas, pois quixera informar tamén de que vimos de rematar a ponencia do proxecto de lei de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, co que está previsto o debate desta ponencia na vindeira Comisión Sexta que se celebra o próximo xoves 19 para,
como paso previo para finalmente que se proceda a seu debate e aprobación definitiva en sesión plenaria. Lembrar que este novo texto legislativo nace co obxectivo de que os froitos do aproveitamento dos recursos naturales existentes en Galicia por parte das empresas revertan en actuacións beneficiosas para a nosa comunidade autónoma. En definitiva, queremos contar cunha legislación de referencia no aproveitamento de recursos naturais, tanto dende o punto de vista da sustentabilidade, velando porque se lles asignen uns usos óptimos e con vocación de perdurar no tempo, como do retorno social, poñendo a riqueza que xeran esos recursos ao servicio do conxunto da sociedade galega. Deste xeito, esta nova normativa afectará a utilización dos recursos naturais para a produción de enerxías renovables, para as concesións de auga ou para os aproveitamentos mineiros, de xeito que esa utilización redunde en beneficio para a sociedade galega e, sobre todo, para o medio rural galego, ben a través da creación de postos de traballo, ben a través da mellora ambiental da contorna na que se instalen ou ben a través da reducción do custo enerxético para os consumidores locais. Pero, bueno, entenderán que como está pendente do debate final do ditame, tanto en comisión como en pleno, nos estenderemos máis sobre esta cuestión unha vez que se produza esa aprobación, co cual dou por finalizada esta parte e quedo a disposición para contestar calquera cuestión que consideredes oportuna. Moitas gracias. Perdón? En relación a esta lei, se vai a semana na comisión, entendo que é factible que vai ao próximo pleno. Sí, é posible, sí. Sí, é unha posibilidade, sí. E despois, en relación ao tema do dictame das conclusións sobre financiación autonómica, non sei se vai haber algún plazo para que este dictame poda estar listo, cal creo vostede que sería un plazo axeitado para todo ese dictame, e despois, se será esta a legislatura do dictame da Comisión de Caixas. Bueno, en canto á Comisión de Financiamento, o que xa se manifestou por parte de todos e que tiñamos interés en dispoñer dun dictamen antes de que finalizase o ano, eu creo que sería interesante porque, volvo a repetir, primeiro para pechar a Comisión e segundo para que o propio Goberno dispoña dun documento que reflexe de maneira clara cal é a oposición mayoritaria do Parlamento e que sirva de apoio, ademais, nesa negociación multilateral que vimos reclamando dende fai tanto tempo ata ahora con escaso éxito. Tamén hai que recoñecelo polo empecinamento do presidente Sánchez en negarse a convocar calquera dos órganos aos que fixen alusión, a Conferencia de Presidentes ou Comité de Política Fiscal e Financiera. Respecto do tema das caixas, pois por ahora está sen constituir e, polo tanto, pois nos pronunciaremos cando se chegue a esa situación que por ahora non se deu. Eu creo que primeiro hai que estudiar o plan de traballo, ver as propostas que se fan e cando teñamos unha proposta que poidamos evaluar, nos pronunciaremos ao respecto. Me parece que é prematuro porque descoñezo por completo todavía, certo que isto se anunciou fai uns días e se registrou creo que esta mañá, se non me informaron mal, e por ahora descoñecemos cales son as pretensións máis alá do anuncio que, en fin, todos comprobamos que tiñan moito interés en facer da reclamación desas dúas comparecencias. A mí me parece que hai comparecencias que, dende logo, serían moito máis clarificadoras aos efectos de coñecer cal era o proceder duns doutros respecto da construción dun hospital en Vigo. Pero volvo a repetir, cando haya propostas firmes de plans de traballo, faremos unha evaluación e, dende logo, que lle garanto é que por parte deste grupo temos todo o interés en que se coñeza absolutamente todo o que está relacionado coa construción do Álvaro Cunqueiro e coa contratación, porque, sinceramente, creo que temos moito do que sentirnos orgullosos e algúns dos que agora están demandando información creo que teñen moito do que avergoñarse. Algúnha cousa máis? Pois moitísimas gracias e vémonos na próxima rolda de prensa ou cando queirades.